Os interesados en participar na quinta edición do Encontro de Emprendemento Pontap Store, que se celebrará os días 20, 21 e 22 de setembro na Praza de España de Pontevedra, xa poden presentar os seus proxectos. A iniciativa, liderada polo Campus Crea de Pontevedra co apoio do Concello, é froito da cooperación de máis de 35 entidades públicas e privadas que durante estes 5 anos foron sumándose ata conformar un ecosistema de apoio ao emprendemento co obxectivo de converter a Pontevedra durante 3 días na capital galega das mellores iniciativas empresariais. Este ano volverá a haber 3 modalidades de participación. En primeiro lugar, presentar un emprendemento nun dos 33 stands gratuitos dispoñibles. Tamén se poderán propoñer actividades de dinamización dentro do programa. E, por último, poderase participar no Puntazo Express, no que 10 empresas serán seleccionadas para explicar en 5 minutos o seu emprendemento a 4 mulleres escoitantes, representantes de importantes empresas e entidades galegas. Con isto conseguimos a estos emprendedores que sempre teñen que ser empresa creada con menos de 4 anos de actividade, a dar ese paso que moitas veces é difícil de promoción, de visualización, de testar os seus produtos e que é moi apreciada. A valoración é moi alta, prácticamente un 5 sobre 5 durante todos estos anos. Lembren que as candidaturas se poderán presentar ata o 8 de xullo a través da web www.pontapstore.com. A decisión do comité organizador farase pública o 24 de xullo.